Bos días a todos, amigos dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe a quenda deste espazo das madrugadas correspóndelle a Rafael Quintía Pereira. É unha honra para min compartir espazo no grupo cultural Nós, a xente do redor, cun persoeiro como este. Rafael é un eminente antropólogo, sociólogo e un gran comunicador, fundador do grupo Estudos Etnográficos Serpe Bichoca, gran coñecedor da idiosincrasia da sociedade galega de todos os tempos, pero é que ademais é un mestre da palabra. Hoxe terei o prazer de iniciarvos na lectura do estudo que Rafael regálanos no número 19 da nosa revista, titulado As deidades galegas dos tronos. As deidades galegas dos tronos. A crenza en seres sobrenaturais ou divinidades das que depende a meteoroloxía e as que se lle atribúen a xeración das forzas celestes, rayos, tronos, pedrizo, vento, chuvia, é algo recorrente en moitas culturas. A mitoloxía galega, sempre tan rica e pouco coñecida, é fértil neste tipo de criaturas, dende seres sobrehumanos capaces de producir tormentas ata santos e santas capaces de desfacelas, ou sabios e magos que son quen de escorrentalas coas súas artes e saberes taumatúrxicos. Neste artigo faremos un breve pero intenso percorrido por algúns destes facedores de tormentas da nosa tradición. Queridos amigos, non perdades a oportunidade de enriquecervos con este magnífico artigo que nos regala Rafael Quintía. Grazas, Rafael.